Veña. Mal de ollo, seguramente que incluso algún rapaz utilizou para decir que as notas eran malas por culpa desto, que votaron mal de ollo. Isto foi o que lle pasou a un rapaz. Tamén era moi preguiceiro. Era destes así pasotas, non? E chegou a casa cas notas, estaba o pai esperando. Xo, a ver, Carliños, como están esas notas? Che, viejo, están como ao Polo Norte, xo logo, bajo cero. Miroullas. Dixo, pero mía que es preguiceiro, todos suspensos menos religión. Sí, que en religión un día prestei atención, precisamente porque dixeron que a preguiza era a nai de todas as virtudes, e por eso, como ti sempre me dices que a nai hai que respetala, pois entonces... Pero ti non te das conta que a túa edad, Zapatero, era o primeiro da clase? Non xa, claro, e a túa é presidente do goberno, non sei que... Resulta que o rapaz dixo, eu non quero seguir estudiando. Mira, eu vou ir a traballar. E para onde vas a traballar? Vou ir a traballar. Mañá mesmo vou buscar un choio que eu deixo de estudiar, que este estudiar non é para mí. E así foi, ao día seguinte madrugou, marchou ás 3 da tarde a buscar traballo. E atopou o traballo na granxa do tío Eustaquio. E Eustaquio, segundo chegou o rapaz ali, chamou ao pai. Carlos, que? Está aquí Carliños que quere traballo. Home, vesme ao pelo. Oiches, dalle o traballo. E dalle leña para que se canse, para que volva a estudiar, porque quere me deixar de estudiar. E así foi. E o fin de semana estaba tomando un cacharro nun bar, o rapaz, e chegou un compañeiro. Que pasa, Carlos? Que pasa, neno? Vexote mal. Estou feito polvo, neno. Tengo que deixar de estudiar, e puxeme a currar e tal. Pensa topaches choio. Si, aí, nunha granxa. Na granxa do meu tío, pero, cuidado, entrar ás 6 da mañá, pa mochilar vacas, neno. Que dixo eu, poníanas deixar dormir un pouquiño máis, porque esas horas, joder. Despois leválas á leira, alá 2 kilómetros, que dixo eu que podían facer as granxas xa ali, non? Pa que andamos con historias. Despois limpar as cortes, despois que si cos porcos, despois que si cos galiñas. É así, hasta as 12 da noite, neno. Hasta as 12 da noite, desde as 6 da mañá. Así todos os días, neno. Ese estudo da granxa estas narices. Pero, home, se traballas tanto e tantas horas, é normal que estés así, é normal que estés así. Canto fai que estás traballando? Empezo pa a semana, joder.